O díptico do Ece Homo e a Dolorosa da Escola de Dierik Boutz xa está na súa casa. Esta mañá celebrouse o acto de restitución destes cadros a Polonia, que foran expoliados polos nazis durante a Segunda Guerra Mundial e que remataron entre os fondos do Museo de Pontevedra. Volveríamos a facer o mismo, encantados de facer o mismo, en caso de suceder, e moi contentos e satisfeitos de ter feito o que fixemos, e polo que vemos, bueno, pois con unha recepción e unha, digamos, unha satisfacción, incluso usando palabras moi fortes, que están conmovidos e demais por parte do goberno, responsables polacos que agradecemos. O Museo Público do Castelo de Goluchou, o lugar de orixe dos cadros e onde quedarán expostos de xeito definitivo, acolleu a cerimonia. Un acto ao que asistiu o ministro de Cultura polaco. Piotr Gliński asegurou que utilizarán o comportamento da Deputación de Pontevedra como exemplo. Repetiron moitas veces que agardan que sexa a partir da hora que todos os procesos sexan así, o teñen por un proceso exemplar, que non o fixemos para ser un proceso exemplar, non fixemos porque nos saleu de dentro, porque era que queríamos que tiñamos que facer. César Mosquera defendeu que dende que coñeceron a orixe dos cadros a Deputación tivo clara a súa decisión, pero segundo explicou o ministro de Cultura non é o máis frecuente. Nos últimos 8 anos recuperaron 600 obras e outras 150 están en trámite e os problemas para levar os expedientes adiante son continuos e moi variados, con moitos países como Alemaña ou Gran Bretaña, nos que a legislación non acompaña. Para nós é unha cuestión, aparte de xustiza, é unha cuestión de coherencia, de principios, non? Se estamos intentando recuperar a memoria histórica, non? Para, bueno, que se coñeza e se restituya, pues, bueno, nos toparíamos tremendamente incómodos, e sería algo negativo, moi negativo para o museo, pois negarse ou intentar aferrarse a unhas obras sabendo a orixe, non, que fora do espolio nazi. Para o director do Museo de Pontevedra foi un shock coñecer que había obras con orixe no espolio nazi na institución. Xosé Manuel Rei explicou que dende entón traballan para completar a historia do díptico dende a súa desaparición en 1944 ata a súa entrada no museo. Se recoñece o traballo do museo, a súa aposta por la xustiza social, por restituir estas obras que saíron de maneira ilícita de Polonia nos anos 40 e que chegaron por azares do destino ao noso museo. O acto de hoxe foi o broche de ouro a unha viaxe máis que satisfactoria para a delegación pontevedresa. Onte visitaron o Museo de Poznan, un encontro que rematou co acordo de estreitar as relacións entre a Pinacoteca Polaca e o Museo de Pontevedra, abrindo incluso a posibilidade de intercambiar fondos para realizar exposicións cruzadas.